Moi boas. Por fin temos nas nosas mans Achtung Cthulhu. Despois de tanto agardar, despois da primeira edición que non foi moi ben tratada por Edge, chega para min o mellor título para xogar os mitos en acción. Porque sabedes que se sodes vellos do lugar ou se tedes experiencia en partidas dos mitos de Llamada Cthulhu, Ratas ás Paredes e demais, pero sobre todo o que é o propio concepto de os relatos de Lovecraft, non? Nos que os protagonistas da historia son menos indicentes mentais, no sentido de que se volven tolos con todo o que van descubrindo, non? Non son heróis, son xente fracasada. Pero hai unha liña, pois, de corrente, lóxicamente, levada ou empurrada polo noso ímpetu de ser aventureiros, non? Que é a liña Pulp, non? Pois aí temos Pulp Cthulhu ou esta proposta que temos de Achtung Cthulhu, que ademais mistura con algo ainda moito máis apaixoante no sentido do análisis, non dos feitos, non? Pero é ese convulso período histórico da Segunda Guerra Mundial onde o mundo cambiou totalmente e onde combatimos o mal polo mal, non? Entonces aquí misturamos os dous males, non? Misturamos a ideoloxía nacionalsocialista co combate dos mitos, coa mitoloxía de Howard Phillips Lovecraft. E ademais se enraiza un pouco coa historia real, non? Que había que en torno ao Partido Nacional Socialista, as SS e todas as organizacións que propugnou Adolf Hitler na Alemania do Reich, pois que era ese esoterismo, non? Parece que agora últimamente está cobrando bastante moda e parece que a extrema dereita abraza con demasiada facilidade magufadas varias, probablemente porque o mundo real non lles convén, non? Pero bueno, deixemos iso ao lado e vamos a centrarnos no título que nos trouxo de Hills Press, que nesta canle temos penso que prácticamente todos os títulos os temos presentado en paquetillos roleiros, e que é unha editorial pequena, indie, diría, prácticamente, non? Ou si, é característica, a súa característica é a publicación de xogos indies, e aquí nos trae un peso pesado. Xa ten sacado algún previamente, non con demasiado éxito, pero a verdad que esta preventa na súa web tivo bastante éxito, incluso competindo no tempo con outras propostas dos mitos, non? Pero eu creo que isto era unha conta pendiente que ten o rol en español, e agardo o gallá que podas seguir tendo unhas boas ventas para que este número 1 e número 2 que vamos a ver vai avanzando e teñamos máis publicacións. Co éxito da preventa sí que xa temos garantizado un título, que se Sombras la Atlántida, e eu teño un especial cariño, teño algúns en inglés, en PDF, e teño un que é Asalto Tren do Führer, que me parece unha aventura cortiña, non é moi longa, que me parece moi chula, xa só o propio título xa é moi evocador. Pero bueno, sabes que Modifios, o que sacas a aventuras cortas, temos varias en PDF gracias a este mecenazgo, e Modifios va sacando aventuras cortas, son económicas e son facilmente traducibles, o sea que si non se dan en castelán, pues tedes material aí de abondo. Se as ventas apoyan, pues agardo que tengamos máis títulos e que esas pequenas aventuras moi agrupadas en un conxunto, que é o que fai Modifios vai sacando PDFs e libretos en tapa blanda, e pues creo que son cada 5, pues publica algún. Hai algunha gratuita, por certo, o sea que é un sistema con moita vida, con moito material publicable.
Ten o sistema 2 de 20, xa característico de modifios que podes coñecer de outros títulos como John Carter, Conan, Doom, Dishonored. O sea que vos faredes, si xogaxedes con eles, vos faredes facilmente con eles. A mí un sistema que para partidas pool me encanta o concepto dos impulsos ou de poder ter unhas reservas de dados do que tirar e que aparte esa reserva de dados sexa común. En cada sistema ten un nome, non? E que aparte pues, que se poda esos éxitos fracasos poden dar máis forza ou menos forza, o sea, máis forza aos xogadores ou máis forza tamén ao director do xogo para o momento de resolución, non? Entonces vamos a pasar a ver. Se publicou guía do xogador e guía do director do xogo nesta preventa, e tamén o Xoia da Corona, que é a edición Exarca, que é exactamente o mismo a guía do xogador e a guía do director do xogo, pero nun só manual. A verdade que eu esperaba que fora bastante máis extenso. Temos aquí, espera que vamos a mirarlo. Aquí temos, mira, de que maravilla. Pero vamos a deixarlo por final. Porque é a suma destes dous. E como veredes, non son demasiado grosos. Me gusta a separación en dous manuais. Se miredes a comparación, pois claro, este é todo un tochón. Pero un tochón ao estilo de, por exemplo, Doom ou Conan. Teñen este grosor, non? En Doom eu non teño a edición coleccionista, a edición Atreides, ou pues, traducida non saco a edición Harkonnen, pero se pode conseguir a través dunha web externa, o sea que se pode ter. Ou a de Conan sí que a teño e é preciosa, é moi similar a esta, simplemente que se me estou pasando o Exarca porque es que é tan chulo. A única diferencia destas calidades coa edición coleccionista de Conan é que lle puxeron aquí as esquinas metálicas, que bueno, eso é algo que vos podedes metelas tamén, non é complicado. Ten sexa a versión estándar como a versión coleccionista ao seu punto de lectura de tela. Lóxicamente, bueno, de tamaño letter, lóxicamente interior a toda cor. Creo que levara, non sei se foi no 2019, un ou dous series a nivel de maquetación en premios reconocidos de edición. Mirad que es que é unha maravilla este manual. É precioso e da por riba contido a historia. Para mí é un dos títulos preferidos e agardo poder darlle moita mesa e darlle longevidade. Me tira un pouco para atrás a hora de dirixir o sistema 2 de 20 no sentido de que a mí me gustan os sistemas moito máis lixeiros para olvidarme deles, non? E aquí o sistema 2 de 20 non debería de agobiarnos, porque ao final o sistema non é tan complicado como pode parecer. Co sistema básico de tiradas de 2 de 20 e danos con número de éxitos por tirada e tal, que iso facedes nun VTT tipo Foundry ou Roll20 resolvecho enseguida, non deberías de entrar máis en temas de, polo menos eu, se queredes ser máis metodistas, pois o podedes ser, pero mirad que aquí pone a xogar, empeza na página 16 e na 24 termina con amenaza. Temos a inercia polo medio, as probas de habilidade e tal. Non é moi complicado, sabes que ten os seus dados particulares, pero sabes que podes tirar tamén cos dados normais, porque al final é o número de éxitos e os que non teñen éxito, e eso, pois, é esta tábua de aquí, vedes? Un é un éxito, un 2 son 2, 3 e 4 non é nada, e 5 e 6 é 1, pero ten un efecto. Entón, bueno, pues aquí lógicamente no dado é máis visual, pero sabes que 5 e 6 é éxito máis efecto, 1 tamén un punto, un éxito, e 2 e 2, e 3 e 4 nada. A ver,
En canto xoguedes un par de partidas con dados normais, isto xa se vos olvida. E, como os digo, en VTT nin vos conto. Ten unha estética tamén moi evocadora a Segunda Guerra Mundial, a típica xa con sabida letra tipo typewriter, que hai 20.000 diferentes, sabedes que si queres facer un manual de rol chulo, tens que utilizar unha topografía typewriter, unha estructura como de notas e ponerlle de cintas adhesivas fixos ou celofanes, como queres chamedes donde esteades. Aquí chamamos celo. Nas maquetacións con eso xa cumplidos, fondo en colores rechavantes, manchas e tiramillas. Sangue, que non falta sangue, Hai unha cousa que me parece alucinante, pero alucinante, da maquetación de Actum. Aquí non se ve, aquí vemos unha foto, non? Pois pegada con celo e tal. Pero se vemos en agua, non sei se habrá unha por aquí próxima. Bueno, como no que non faltan os recortes de prensa. Mira, es que hai textos como manuscritos. Esto, por exemplo. Vedes que aquí hai como un clip, ¿no? Dúas fotos. Aquí hai unha solo. Pois isto é o que fago moita ingeniería inversa de maquetación. Si isto sacades esta página do PDF, sacades a un editable, a foto de atrás é unha foto. Quer dizer, non é un fondo negro, hai outra foto diferente a esta detrás. Supoño que se traducirá en outro sitio, pero é algo que a mí me flipou. Digo eu que grado de... Porque, joder, pues meter un marco negro que al final al cabo, que vedes aquí? Pues no, o de atrás é outra foto. Mirad aquí tamén cuántas notas así con este tipo manuscrito, manchas aquí aos bordes, vamos, que está alucinante. E me encanta Inercia e Fortuna, me encanta que este separado en dous libros, este o verde e o Desogador. Ven este olorciño a manual novo, pero para o novo do cheiro rico, Ves que non ten demasiadas páginas, non chega a 200 páginas. Quería ver si tenía efectivamente un índice por palabras fundamental para poder buscar e a súa ficha de personaxe. Non teño nada que ver con ela, desgraciadamente. Non hai moita volta que darlle. Se podes facer a típica maquetación de pasaporte, que tamén está moi vista, que pode encaixar, pero bueno. Pero me encanta que bueno, temos as contras tamén con ilustración, que isto ao final tamén está moi chulo. O que vos decía, bueno, 39,95, que me encanta que este separado, porque este é o típico manual que lle tes que deixar aos xogadores para que eles busquen o que precisen, e o que ten que ver co director do xogo, pois vai aparte. Entón, pois, ti este o deixas aos xogadores e este daqui o empregas para ti. Non quero danar o manual con isto, a ver se quito o plastiquiño. Moi ben o envío. Vedes que ten retratilado. Conta pendente ainda de Hills Press a cuestión de que non teña dentro un código de descarga do PDF, porque se o compras agora en tenda, pois vas a ter que mandarle su correo, pedirle. Bueno, non vos dicen, pero ten os característicos brilles aquí. Por la parte de atrás, pois coido que non. Aquí sí, tamén. E aí o seu punto de lectura de tela tamén. E nada, eso comentaba que isto ten isto é o director do xogo, non ten por que ter os xogadores e ao mesmo tempo evitas ter un libro moi grosso e que ao mellor necesites tiver algo e que ten os xogadores, pois bueno, compartes e xa está. Ben, tenía por aquí, vedes que o libro do director de xogo, isto é azul.
y venía por aquí, ¿no? Pues aquí ven a guerra secreta, pues claro, lógicamente estas cosas son las que ten que ter más controlado, ¿no? Que un cronograma o típico también de cordecitas y chinchetas y tal. Vamos a cosas muy típicas, pero que están muy bien metidas na maquetación, con un arte muy chulo, muy evocador, bastante coherente entre él. Hai moito material de apoio aquí para as partidas. Non escasea o arte, nos suplementos non repiten, o sea que temos máis magia e mitos. Vemos por aquí, a ver se había por aquí alguna zona donde se miraban, porque aquí, sí, bueno, aquí se ven a estructura básica dos personaxes nos xogadores, non? Donde ven toda a descripción. Vemos que hai un montón aquí de personas nos xogadores que nas partidas te fan referenciales, ves aquí, os buscas e os tes de man. Mira as imaxes dos personaxes, está moi lo bestiario aquí con animais, horrores e monstruosidades, o que tenemos aquí todo. E índice por palabras, sempre tan necesario. Notas, eu isto parece un sacrilexio, pero bueno, cada quen que faga o que quera. Eu, a verdad que aquí, como fan absoluto desta proposta, deste xogo, non me pude resistir a mercar a edición Exarca, pero tampouco quería abusar dela, por lo tanto tamén adquirín os manuais. Ti estás mal da cabeza, bueno, pois pues sí, é o que hai. Tamén é verdade, non son o único que o fixo. Exarca, que dito, pues non é para tanto. Bueno, pois é para disfrutar. Este é o manual que eu no meu tempo libre, cando este na casa e quera ler con calma e tal, pois abriré o leré aquí, o consultaré. Para o día a día, pois aquel, non? Eu xa vos teño dito, comentado en algún vídeo anterior, que eu traballo moito no ordenador tamén. Entonces, o que traballo o PDF, o que volco nos VTTs, ou fago resúmenes, que eses son os que imprimo, son os que podo mover e tal. Pero este é un manual para disfrutar. Pois é eso, unha edición chaman Exarca, pero é unha edición coleccionista. Ten o seu borde dorado, igual que o de Conan, mancha un poquillo, tamén hai que decirlo. Ten os dous puntos de lectura, cambia de cor porque creo que... pois non, é o mismo. Pensei que era de outra cor o do xogador. O editor do xogo é o amarelo e o escuriño este negro, azul, creo que é negro, que non lle dá moita luz aquí. É o para o mal do xogador. Que ten os dous xuntos, non? Entón, bueno, se facemos así e o abrimos, vemos perfectamente, non? Calé o manual do xogador e o director do xogo. O sea que o dorado non nos impide, pois isto. Está totalmente modificado a numeración das páxinas. O sinxelo sería, pois non, coller hasta aquí unha numeración e a seguinte outra, repetimos a dalá e xa está. No, de Grimspress se pasou o traballo de numerar todas as páxinas, todas as referencias que hai no manual do editor do xogo son diferentes. No manual de xogador, no. Inconvinte, si vas a ter algunha partida no futuro e te va a facer alguna referencia ao manual do director do xogo, te vas a topar con que a página non te va a coincidir. Si non tes o outro, me refiro. Eu non vou a ter problema. Pero a mí se me dicen, por exemplo, estadísticas de... Vale, foi a coller o do nome máis pronunciable, Isansgruppen. Pois se os Isansgruppen teñen estadísticas na página 370. Amigo, pero a página 370 non te vai dicir ao revés. Ahora, lógicamente, eu aquí non va a ser moi complicado que atope a mesma página, pero bueno, vamos a intentarlo.
Por exemplo, vamos a ver. Mira, aquí está. Non tardei tanto. Aces Group, página 184. Chuleta. A diferencia entre 370 e 184 é a... É que ni siquiera é redondo, me cago en la mar. Porque se fueran 100, ainda, bueno, pues podíamos decir, bueno, mira, el resto 100 tal, pero son 186, creo, ¿no? Bueno, claro, lógicamente o número de páginas do manual do xogador tamén é que, ¿no? Pues con 106 tendrías que saber que son más 186 en calquera referencia que teña o manual do editor do xogo para isto. Non, a verdade é que non sei, sería un puntazo, dudo moito, pero sería un puntazo que en algún apartado deste exarca nos dixera todas as referencias ao manual do director do xogo suman 186 a este manual. Sería, vamos, espectacular. No creo, Pues se le tiraría picadilla a Víctor Romero. Por ejemplo, aquí, el libro de Les Arcas. Pues aquí hay un texto, ¿no? Que aquí en una frase te dijera eso y tú lo tuvieras presente. Si no, también un posit. O sea, pues bueno, o sea que hay tanto posit virtual, pues es un posit real aquí en una esquinilla más 176 y tirades millas como los campeones, En fin, este é unha pasada. Para min es que estou super emocionado con este xogo. Estou considerando, me dá hasta un poquillo de medo, cuando podo abordar isto, e teño moita cola de temas que sacar a mesa, pero isto va a ser o punto no que diga, veña, vamos a fixar sesións un día a semana, vamos a xogar a Actum Cthulhu. Teño unha pequena idea de como vou a facer. Algúns que me escoiten agora dirán, xa sei por onde vas, e me chorarán e me preguntarán cando empezaremos, pero pasiño a pasiño. Está moi ben que en Foundry está traducido, así que se pode xogar facilmente. Non sei se os compendios, pero bueno, nos compendios é o de sempre. Cando te faz as fichas de personaxe, despois vas ao PDF, copias, pegas os cambios e xa está. Os que vayas a usar e non te rompes moito a cabeza. Pero non sei, ahora de memoria non sei. Sei que a ficha está e podes xogar, e está estéticamente está moi chulo e tal, e se pode xogar. Así que nada, se non o tedes, é un delito que non teñades isto, sobre todo se sodes fan dos mitos. Te os digo, se vos gustan as partidas pulp, isto é imprescindible. Comprade moitos, porque cantos máis ventas teña, pois de Gilpress seguramente nos poda regalar, regalar no sentido figurado, non, porque nos tenemos que mercalos, pero que nos poda brindar máis títulos e que a nosa estantería de rol se hincha de pulpitos nazis que podamos trincar con noso garfo de liberdade e de aniquilación dos seres primixenios. Non me rollo máis, como sempre vos vou a deixar enlace tanto a página de Gilpress como de Tesoros de la Marca, aínda que Víctor Romero se anunciou que a partir de, non sei se de xa ou brevemente, ou estamos en xullo de 2024, pero se non vedes que este na página web de Gilpress é porque xa comezou a colaboración, que é que todo a tenda a partir de agora será a través de Tesoros de la Marca. Deixará de vender directamente en web da editorial, salvo a xestión dos PDFs. Os PDFs sempre estarán centralizados, ou polo menos no momento que eu falo, estarán centralizados na web de Gilpress. Así que se vos gusta e non entrachedes, craso error, porque foi unha preventa super emocionante, interesante e con bastante material desbloqueado, e oga ya ese material desbloqueado podamos verlo en físico tamén. É un desexo que
que brindo aquí. E nada, como sempre vos digo, nos vemos nas mesas, ou senón nas pantallas. Un saúdo, hasta logo.